Galicia está construída sobre pedra, nas súas aldeas, nos seus muros, nos camiños que atravesan os montes. E durante séculos, as mans encargadas de darlle forma a todas esas pedras eran os canteiros, os encargados de facernos zonas como esta para vir a disfrutar o domingo. Así que, hoxe en Descubrindo Oficios, ímonos a poñer na piel dun canteiro e imos a levantar un muro de contención. Vamos a traballar, vamos a compartir xornada e a ver que historias nos contan deste oficio tan antigo e tan bonito. Bueno, vamos alá, a ver que nos depara ese día como canteiros, a ver como acaban estas manciñas hoxe. Esperemos non entrillarnos, vaya por Dios. Buenas, mamé. Que tal, funcionando aquí a tope? Aquí andamos. Ay, madre mía, vaya montonera de pedra. Que tal, caballero, todo bien? Bueno, Mima que mans duras, tan curtidas. é o que ten ser canteiro. É o que ten ser canteiro. Madre de Dios, canto tempo levas ti como canteiro? Bueno, pois levoche 20 anos. 20 anos, dicían que non había relevo generacional os vellos, pero bueno, ti... Cantos Sí, anos tes ti? 42. 42. E se levas desde rapaz entonces na pedra? Sí. Madre de Dios, e hoxe que nos toca entonces muro de contención? Mama. Toca máis ben maceta e punteiro. Maceta e punteiro? Sí. Levarei os dedos todos para a casa? Bueno, supoño, polo menos os dunha man, si, os da outra... Outra vamos vendo. Bueno, pois xa me dirás agora as túas órdenes. Eu veño para traballar hoxe contigo, meterme aquí en materia e sin piedade de min, Ti non te cortas un pelo. Pois vas ter que poñer as botas, epis, bueno, o casco, guantes e veña. E veña. Picar e poñer pedra. Bueno. A pique. A min estas cousas é que eu son un chico de ciudad, son máis ben fino, eu teño as mans moi pulidiñas de manicura. Bueno, a ver se non facemos hoxe a manicura a manetazas. Malo será, malo será. Veña, voume cambiar e veño de volta. Correcto, Ala, veña. vámonos. Eu vou dicir unha cousa, é poñelo a funda e xa me sinto diferente. Listo, caballero. Mira para aquí. Bueno, estás preparado? Eu preparadísimo, mira. Juantiños, casco, as gafas por si acaso, todo. Así me gusta. E Ahora- as janas? Bueno, tampouco me podes pedir todo o primeiro día. No, con ganas veño con moita curiosidade de meterme en materia. De saber como é aí o chollo. Bueno, unha pregunta. Isto podese chamar mampostería? Isto é mampostería, non? Vale, pois xa sabedes. Primeira clase. Hoxe imos facer aquí un muro de mampostería. O que di un muro, vamos viendo o que nos leva. Bueno, eu ás túas órdenes. Bueno, pois vamoslle facer unha cara a esta pedra para poñer ali a continuación das outras. A esta? Como xa ves, estámoslo rematando. Sí. E, bueno, agora xa teñen que ir ben preparadiñas así no tema da altura, Ajá. porque senón é nada, hai que prepararlle a cara a esta pedra e poñela ali a seguir e, bueno, e imoslle dando. Colle por aí. Colleche por aquí? Sí. Vámonos. Ah, pero son pedras de verdad que pesan, carallo. Pesan, non? Pesan. Están rellenas por dentro de nata. Bueno, pois nada. Vouche dar a ferramenta. Vamos a ver. Vamos a intentar conservar os dedos, a ver si aguanto o día sin macicarme un dedo. Non sei quen é. Saludei por educación que son así de majo, home. Maceta redonda e punteiro. Maceta redonda. Esta é das boas. Estas macetas son as que asentan ben aquí nesta zona, no nudillo. Bueno, Isto é casi quiropráctico. bueno, ahora de aquí tens que sacarlle unha cariña para facer estas curvas, como comprenderás, van a maceta e punteiro. De aquí, desta cara? Sí. O sea, habría Pois hai que que picar sacarlle aquí esta no medio, zona. xusto, nesta zona do medio, e deixarlle estas dúas para que vaya facendo a curva esa
que ten o muro. Entonces dijo eu que habrá que picar esta parte de por aquí, non? Correcto. Bueno, vamos a ver as mañas do home agora, vamos a ver. A ver. Vamos a ver. Vamos a ver. Ah, bueno, é blanda, non? Sí, algunha sí. Esa tocou xa algo blanda, pero bueno, Sí. hai outras máis duras, Que sensación é pensar que estas cousas as facían antiguamente todas a man, pedriña por pedriña. Que digo eu, mamé, que por aquí habría que plomala así un pouco, entonces, non? Sí, sí, aí terlle que... Aquí hai que comer esta barriga por aquí abaixo, todo Claro, isto. porque senón esta zona non se ve. Entón, tela que deixar aquí máis plana no medio. Ajá. Así como fixeche, porque ao ser curva hai que Sí. sacarlle todo de arriba a abaixo. Ah, vale, desde aquí, entonces, desde Claro, cá. e no medio máis, porque aquí xa che falta, nesta zona xa che falta, entón tens que sacarlle... Para que quede recto con isto, entonces. Claro, correcto. Ajá, vale, vamos allá, entonces. A ver se non che estropeo as pedras, ainda por riba. Bueno, hai máis. Bueno, a ti normalmente canto che leva a preparar a pedra esta? Bueno, depende da pedra, Esta é blandiña. Eso aí non lle podes calcular moito. Porque a mellor está lá a facer é o que dixeche ti, estropease. Non? Sí, sí, sí. Bueno, hai nas máis duras, máis blandas, aí o tempo, É relativo, non? si... Bueno, din que o chaio de canteiro é un chaio de paciencia, como aos carpinteiros. Bueno, paciencia teño unha pouca, pero... Pero bueno, tens que tela, De todas as maneiras, ás veces hai que sacar unha pedra por aí, ás veces... E se non tes paciencia, non a sacas, Claro. Eu as túas órdenes. Bueno, non? Penso que sí. Pois vámola a coller e poñémola nesta línea. Colle ti por aquel lado, por favor. Aí. Aí está. Aí. Vale, colle agora unha rachiña, unhas pedras pequeniñas que hai por aí para meter aquí detrás. Destas, por exemplo. Sí, esa, correcto. Deixame este. E nada, Unha máis gorda mellor pai ou aí non terás moito... non sei se me valerá esta. Vale, pois nada, coloca aí, vou eu preparando outra. Vale. E vai colocando ti esa aí pouquiño a pouco. Vou mirar a ver como vai a vista aí. Esta debería estar un pouco máis para fora, quizá aquí. Ti pona despois xa che vou eu corregir os fallos, como cando era no colegio. Sí, sí, O profesor. Claro. Pois xa poño eu, Pues penso que esta... debía andar por aquí, máis ou menos. Así, parece que tiene que estar un poquinho máis careada, creo eu, aquí. Aí, dalle un pouco máis dala para fora. Daqui, non? Sí, nada. E agora máis plomo, pero vou che ter que cambiar, Sí. pasar outra racha, para aí. Vou ter que coller outra pedriña. Para, A verdade é que non. Teño unhas pedriñas aí para que quede ben aplomado o chollo, entendes? Que queda cousa visual, bonita. Parece mentira, aguantan máis os muros de pedra ao largo da historia que a nós. Nós imos morrendo, pero isto non cae jamás. Vamos a ver si... Dou cheo aí plomo. Un pouco de plomo. Un polviño aí. Aí. Aí, aguantou. Aí. Que pare. Vale. Bien. Vale, correcto. Bueno, Primeira pedra. bien, pues vamos a buscar ahora unha pali para Para que este o hueco. Joaquiño. Sí. Ese Joaquiño.
esta mellor é che boa, se rompes agora por aquí un pouco, a Sí. maceta, o co punteiro e tal, esta mellor é che boa. Esta, deixaraste creer así de maceta? Coa cuadrada. Dalle así, pero coa cuadrada. Coa cuadrada. Oye, mamé, que me estaba preguntando eu, e a pedra, por exemplo, de onde a sacas, de onde a traes? A pedra, esta por Sí. exemplo, é das obras que derfar muros, derfar casas vellas, que agora, cando se fan os chaler novos, xa casi ningunha vai. Algunhas sí, outras non, pero onde para reciclala, pois, faz outros muros, gardala na casa, tes un almacén, almacénala, expostrala, de feito aquí hai un camión dela, e vala colocando. Ah, vale. Agora desto non hai canteiras, canteira ven cachotes grandes, sabes, non é esta pedra, Claro, desta pedra Esta é así pedra máis- bella natural de toda a vida. Sí. É de outros muros desfeitos. Faz derribos e de aí van a pedra. Ajá. Cómprala e van, así. Vale. No, decía porque pedra, aquí hai un montón de pedra, o sea, para conseguir toda esta pedra tampouco será fácil, non? Non é fácil, non. Agora a pedra bella anda un pouco buscada. Sí, está demandada, non? Sí, bastante. Bueno, pues nada, vou seguir picándolo. Pois vou pegar aquí un corte e seguimos. Témola aquí. Dalle aí, non poñas unha man diante Non poño a man diante, e non? dalle duro. Faixes dura. Veña que vai, Aí vai, aí vai. xa sona. Ai. De repente síntome super fuerte. Sí, non? Bueno, pois agora separámola. Sí, e hai que romperlle esa esquiniña tamén, non? Sí. Dalle aí para baixo. Isto aquí ca maceta debería romper, Sí. non? Dalle duro. Como onta a noite. Ui, Vale, rompeu nada, mal. nada, correcto. Eso xa era para ser así. Ai, xa era para ser así? Sí. Agora picamos esta cabeza e para o muro. Ok. Aquí a picarlle isto serrao. Pero isto así... Aí. Así mesmo. Oye, mame, e para isto como te preparas para ser canteiro? Un FP, un curso de... Para ser canteiro. Sí. Para ser canteiro, coller a maceta e o punteiro. Saliu chei un pareado e todo. Aquí cursos non... Home, hai quen ten estudios, non cabe dúda que terá estudios, pero aquí a maceta e punteiro é facer moitos choios. Moitos chollos. Os primeiros salirán máis ou menos, os outros regulares e os últimos salirán ben, cando teñas 60 anos ou cousas así. Pero bueno.
Pero bueno, diste que entonces aquí o que fai falta é estar en materia. Sí, aquí en obra sempre. En obra sempre. Sí. Vaya. Aquí a formación é traballando. Os cursos están moi ben, pero pos EPIs e así, pero para a maceta e para o punteiro, a mellor maneira é collendos. Sí, non? Sí, aquí dar moito, claro, se va dar Aquí aquí na moitas xojiña. veces, Sí, non? aí é cando se empeza a aprender. Unha vez empezas a ter callo é que vas sabendo o aí é oficio. cando eres canteiro xa. Moi bien. Así que se ainda non deche nada, No, ainda estás de empezando. momento no, Pois ainda estamos empezando. Non te preocupes que xa darás. Bueno, listo. Esta está, mamé. Tela. Teño. Bueno, pois... Colocámosla. Agora para o muro tens que colocala, terás que empezar a aprender ou que? Vale. Que a poñemos a continuación desta ou... Sí, terás que poñela onde che colla, pero aquí non a poñas, que aquí non entra. Vale, a continuación daquela. Daquela, lado. Veña. Boto che unha man? No, que eu estou... Bueno, sí. No. Vamos a ver. A ver se non caio agora por aquí abaixo. Non has de ter mal. Aquí. Por exemplo, aquí. Aquí haberá que aplomala así un pouquiño. Faiche falta unha racha. Teño aquí. Dúas se son pequenas, non? Sí. Vamos. Ai. Bóteme aquí usted unha pouca máis. Vamos. Vamos. Eña. Masiña. Masa. Vamos para allá. Bueno. Entretenido, As pedras pesan. De momento ainda non golpeei ninguna vez sola ca man. Na man ca maceta, pero bueno. Non me quero confiar porque nunha desas patacán, mallo nun dedo. Vamos facerlle un pouco de masa ao jefe, senón non se produce un peso. Faime gracia, puña funda e síntome así como a Manolo das Burgas. Como para pegar un macetazo na man, Ten que picar. Mira. É como un músico, chico, vai a ritmo constante. A bailar del trébole, del trébole. Vai! Sí, señor. Bueno, voulle levar masa que senón vai se me cabrear. Esto por aquí. Si, enches aí eses huecos, e varlle metendo pedras polo medio, pequenas, e, bueno, aí atrás unha grande, podes meterlle. Esto vai aquí maravillosamente. Despois, ao que acabes aí, Sí. sacas a máquina daqui, arrima a máquina ali para atrás. E vou buscar eu ali a mini pala e apartei unhas pedras, porque me fai falta para aquí unhas. Ok.
E aí non miro moito. Quito isto, o cable, a Si, rebarbadora. o cable, o macete, a punteira, arrimar unha ferramenta para ali para atrás. Vale, vale. Home, mover pedra está claro que non é mover papeles. Con todos mis respetos que moven papeles, Pero pesa. Non vamos a mentir que pesa. Ven aí a máquina. Ven aí a máquina, deixenme mover. El ojo non me deixará enredar a min un pouco. Eu quero subir a eso, Eu quero xogar, eu voulle pedir permiso a ver se me deixa xogar coa pala, Bueno, xogar pero con cuidado, o sea, con seguridad, pero eu quero mover eso. Podo deixarme? Sí. Primeiro hai que andar con aquela, que está na carreta. Que a carretilla xa ando 20 veces. Manéjala. Sí, aquela sí, para diante para atrás. Perfectamente. Aquela sí. Bueno, pois se manejas aquela deixareiche esta, pero pouco, non é unha cousa que me guste. Pouco, sí. Bueno, pois... No, porque isto costa un capital. Pero deixelle algo, sabes como vai? No, explícoche. Nunca. Explícoche, A ver, explícame. Como me aprenderon a min. Non sei como che Explícoche enseñar. como me enseñaron a min. Sí. Sube e dalle. No, pero así no, sube dalle. Eso é como a xogar a consola e cousas así. Min má como leva a espalda. Bueno, desta vouche deixar. Baixas isto, senón non vai, Sí. Aquela para subir, darlle para atrás subes, dalle. Co gatillo? Sí, no, sin gatillo, só mandos. Unha cousa, primeira norma, non te sacudiche. Segunda, sácame ser guantes. Sácame ser guantes. Sí, sin facer moito polvo. Hai que cuidar a ferramenta. Correcto, así. Agora sí, dalle para atrás, non, motor ningún. Dalle para atrás, agora darlle para cá gira. Bueno, minto. Para aquí cerra o cazo. O cazo, ali abre. Ben, agora este darlle para lá. Aí. Vale. Va acá agora. Con esto giramos a máquina. Vale, e ese a recoller para ti, se recolles para ti, andache ese brazo. Este. Sí. Vale, entonces, se eu abro o cazo, vale, lle dou a este. Agora colle unha pedra, ou dúas, se son pequenas. Vale. Veña que xa o tes. Vai o artilugio ese. Abrimos cazo. Claro, proba primeiro un vacío, así, libre. Sí. Espera, vamos a ver. Ou empeza por coller unha dali da beira, que xa ser mellor. Sí, cuidado que vou girar. Nada, e tranquilo que nos escapamos. Dai para lá, mair. Vou ir a por estas. No. Ben. Sí. Esa tela mellor, sí. Agora darlle a cerrar, modiño. No. Ao revés, para aquí. Habemos pedra! E agora aquí recollo o brazo. Agora pona aquí. E agora vamos a poñer aí. Pona aquí nesta zona. Hai que levantar isto un pouco máis.
Que fuerte, que fuerte. E aquí recollemos o brazo. Xa o ter dominado. Casi aprobado, Home, a que che gusta máis que a maceta e o punteiro? Onde vai parar? Moito mellor que a carreta. Xa, pero baixa de aí que aí ando eu. Ti pasa para a maceta e para o punteiro. A miña primeira vez nun bicho destes. Síntome super macho agora mismo. Estou por escupir no chan e todo. Bueno. Madre mía, como impresiona, Ah, ese é pequeno. Ah, pero impresiona, a primeira vez que colles unha máquina deste calibre, sínteste poderoso. Así sí que non pesan as pedras. Se chegas a ver... Faime aquí maravillosamente. Bueno, mame, a ver aquí ir liquidando xa. Sí, será mellor. A ver aquí ir liquidando. Bueno, non sei como me biches como canteiro, faltanme kilómetros, non? Bueno, xa os vin máis fluxos, que queres que che diga? E marcho sin macetazo, Xa, tamén non deche moitos, que é verdade. Que non dixas a verdade, que isto é show, home, que isto é show. Bueno, chavales, xa vedes, nós hasta aquí chegamos hoxe en Descubrindo Oficios. A ver que nos depara a próxima xornada e aquí vos deixo. Nós imos continuar aquí con este pedazo de muro de contención e xa vedes o traballo que ten Mamé, impresionante, como ben nos decía antes. Xa pouca xente queda que faga este tipo de chollos. Así que nada, hasta a próxima, eu vou acabar porque senón me parece a mí que me vai berrar outra vez.